tradición da gaita, no caso da nosa familia, pois empeza quizá no ano 39, cando o noso pai fixo a primeira gaita. Tiña unha barbería, iba xente, que había xente a barrote, entende? Estaba sempre na barbería, pois, e cando non, pois iba a tocar, tiña o seu grupo. A min, eu era un chaval, mandábanme coas vacas, ali aos prados. E bueno, eu levaba a gaita, e eu desarmei a gaita. Eu xa tomaba ya as medidas, os calibres, e dicía, eu tamén podo facer unha gaita. Ai, os puriños dele. Sí, porque pese a que meu pai estaba en Barcelona, de feito eu nacín en Barcelona, estábamos nun ambiente moi gaiteiril, moi galego, en contacto con moitísimos galegos, dos centros galegos que había ali, e pois os veráns viñámolos pasar aquí. Eu tamén síntome unha privilexiada porque eu a miña fonte de aprendizaxe tuve na casa con meu pai. E, bueno, creemos que se sigue esa ilusión que tuvemos hasta ahora, que isto, pues, que podrá ter futuro, ¿no?